A situación do marisqueo na ría da Noia segue xerando reaccións políticas. O Bloque Nacionalista Galego urxe a Xunta a tomar medidas urxentes ante o impacto das borrascas e a caída da produción. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, pediu ao presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que solicita a declaración de zona de emerxencia nas áreas costeiras máis afectadas polos temporais do último ano. Pontón trasladou esta demanda tras reunirse con representantes do sector en Noia, onde advertiu dunha situación límite para o marisqueo. Unha reunión na que nos estamos interesando por a situación límite que está vivindo fundamentalmente o sector do marisqueiro, un sector que padece desde hai anos unha baixada da productividade moi intensa, unha baixa de productividade que desde o BNG vimos reclamando que debe de ser estudiada científicamente por parte da Xunta de Galiza, porque é evidente que as rías son un motor fundamental da economía e do emprego de todas as zonas costeiras do noso país, que este é un problema que afecta a ría de Noia, pero que sabemos que afecta o conxunto das rías galegas. Segundo explicou, a combinación de riadas, mortandade masiva de especies como o berberecho e a ameixa e a paralización da actividade durante meses está a deixar sen ingresos a centos de familias. E isto que está provocando é que centos de persoas que viven directamente do marisqueo aquí, pois o que non teñen son ingresos e non están tendo as axudas necesarias por parte das diferentes administracións. Entre as medidas propostas, o BNG defende tamén a bonificación das cotas de seguridade social para as mariscadoras, con carácter retroactivo dende o pasado mes de novembro. Ademais, reclaman un plan específico con máis recursos e unha resposta coordinada das administracións para frear o que cualifican como unha hemorraxia no sector. Os gobernos, tanto do Estado como da Xunta, en vez de aplicar medidas eficaces, pois queren frear esta hemorraxia pois cunha tirita e evidentemente a situación así non se vai a solucionar. Por iso desde o BNG vamos a interpelar a Xunta no próximo pleno para demandar solucións reais, porque vimos como a Xunta de Galiza fai anuncios que son un auténtico bluff, pero que non teñen un plan pensado, meditado para axudar o sector nunha situación como esta. Pontón asegura que a administración galega debería ofrecer solucións reais e traballar man a man co sector marisqueiro. Entendemos que a Xunta de Galiza debe ter un plan específico para axudar o sector marisqueiro neste momento, con normas claras e con recursos suficientes. Creemos que as medidas que anunciou a Xunta de Galiza son un auténtico bluff, insuficientes, improvisadas e que se necesita realmente un goberno galego que se poña a traballar man a man coas confrarías para solucionar os problemas que neste momento afectan a miles de persoas que viven directamente do mar no noso país. A líder nacionalista puxo tamén o foco no impacto do baleirado do encoro do Tambre sobre a ría de Muros, Noia, unha práctica que atribúe á empresa Naturgy. Neste sentido, pediu á Xunta que aproveite a caducidade da concesión para asumir a xestión directa da infraestrutura e evitar novos danos ao ecosistema marisqueiro. Desde o BNG o que defendemos é que a Xunta de Galiza debe asumir directamente a xestión dese encoro e non volverlle a regalar a unha eléctrica para que se siga forrando cos nosos recursos e por riba destruindo a riqueza das nosas rías. Creemos que neste momento sería o que debería de facer o goberno galego. O BNG levará estas propostas ao próximo pleno do Parlamento galego, mentres o sector segue pendente de medidas que permitan garantir o seu futuro.